Son os primeiros pases nun renovado campo de fútbol de Frisa. O Luís López Gorgoso estreou onte lavado de imaxe con novo céspede artificial. Hacía falta, la verdad, porque estaba ya bastante gastado, había lesiones por ello y bueno, ahora sí, mejor. As primeiras en rodar o balón no novo campo, as xogadoras dos equipos Milagrosa Feminino e Friol Lugo B, nun torneo amistoso organizado polo Concello no Sanfreilán como unha aposta polo deporte feminino. No saque inaugural participou a alcaldesa lucense, o presidente da Deputación e membros das dúas corporacións. A colaboración entre ambas institucións públicas fixeron posible a mellora destas instalacións deportivas na cidade, que xunto a realizadas no campo da Cheda suman un investimento total de 500.000 euros. Atendendo, en definitiva, pois, a unha demanda que nos viñan reclamando pois, os distintos clubes que xogaban aquí. Tiñen os campos de fútbol en malas condicións e que responde neste caso outra vez a Deputación e ao Concello, porque outras administracións que podan ter competencia en deporte, pois, ao final non están aí. Non? Os seguintes en estrear LUC serán os campos das Gándaras e do Polvorín. O goberno local prevé seguir estes traballos de melloras para renovar o completo as instalacións deportivas municipais. Se trata de seguir pues, acondicionando para que, xa digo, puedan practicar bon deporte e, sobre todo, deporte seguro. O ente local destina ao fomento do deporte máis de 3 millóns de euros no orzamento anual, porque destacou Méndez que unha cidade que aposta polo deporte é unha cidade cun estilo de vida san, educada en valores e cunha dinámica vida social e económica.